se tramita tamén nos xulgados do social en Galiza, menos de 1% son capaces de recibir resposta ou conseguir que todo o trámite se faga en galego, non? Isto a pesar de que existe unha Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas que recoñece o que di que os procesos se deben realizar en galego a petición dunha das partes. Pois ben, pedindo, por menos no ámbito social, unha das partes, no 20% dos casos que se faga en galego, só se cumpre isto en menos do 1% dos casos. Do ensino xa falamos longo pola mañá, mesmo falou da proposta que de bases para a normalización no ensino que promoveu a mesa xunto con outras entidades e organizacións sindicais, entre elas tamén a CIGA Ensino, non? Ou no ámbito dos medios de comunicación, pois efectivamente agora está con unha campaña como a do Xabarín Clube, onde non só se reclama unha canle 24 horas para o público infantil e juvenil, senón que exista audiovisual en galego e que ese audiovisual poida ser visto polos nosos nenos e nenas e polo conxunto da mocidade, non? Mesmo para pois, novos formatos televisivos ou de consumo do audiovisual como YouTube ou como pois, calquer outros, ou plataformas digitais, se non hai se non se promove desde o público que exista en galego, evidentemente a situación logo é a que o galego está absolutamente desaparecido tamén do ámbito audiovisual e da televisión, non? Ben, moitas destas cousas que reclamamos son dereitos que temos, mas que como sociedade temos que seguir a reivindicar, non? E niso, pois, a Mesa pola Normalización Lingüística orienta grande parte do seu traballo, non? Especificamente os dereitos lingüísticos tamén, xunto con outras cousas como esta campaña da que falaba agora da Xabarín Clube, que aproveito para lembrar a que non o fixese, que pode asinar en máis de 300 establecementos que existen por toda Galiza ou mesmo nos locais da CIGA. Bueno, pois, como dicía, se non a sociedade quen se move, pois non se poden non se dá cumprimento a estes dereitos, non? E por iso existe, primeiro, para saber cales son os que se incumpren e como se vulneran estes dereitos, existe o Observatorio de Dereitos Lingüísticos que dirixe Elsa Quintas, que nos acompaña hoxe, que ademais tamén é vicepresidenta da Mesa. Lembro que o Observatorio de Dereitos Lingüísticos pois é unha das liñas de traballo tamén da propia Mesa pola Normalización Lingüística. Elsa, ademais de abogada, que traballa moito en relación tamén aos dereitos lingüísticos, defendendo tamén algúns casos, pois foi a responsável, por exemplo, dos diferentes informes que realizou o Observatorio de Dereitos Lingüísticos e a propia Mesa pola Normalización Lingüística, que foron presentados ao Consello de Europa e que foron fundamentais para conseguirmos tamén colectivamente, tamén grazas á presión social, os 3 informes negativos da avaliación do cumprimento desta Carta Europea das Linguas, precisamente tanto polo Estado español como polo Xunta de Galiza en relación ao galego, non? Ou do informe que foi presentado o relator especial das Nacións Unidas para os dereitos das minorías, a Fernán de Barens, que tamén deu como resultado un toque de atención grave ao propio Estado e a Xunta, non? Eles xa ten participado en diversos foros internacionais, representando a Mesa e o Observatorio, tamén tentando defender a lingua galega en todos os espazos onde foi posible, e hoxe vai nos falar deses dereitos que temos e de como podemos facer tanto para exercelos como para defendelos. E despois, que nos comente Elsa, abriremos un pequeno coloquio. Xa, sen máis, dolle a palabra a Elsa. Ben, boa tarde a todas e a todos. É para min un auténtico prazer participar nestas segundas xornadas de normalización lingüística baixo o título Temos lingua, temos dereito. Non sei se se está a ver o PowerPoint. Vamos a ver. Consíguese ver o PowerPoint que teño preparado aí? Non?
Ahora mismo, A ver. se non se dá, pois... Sí, vai ter que ser así a pelo. A ver. Ben, pois vai ser así, sen PowerPoint, lamento. Ben, pois como é de supor, non hai propiamente unha norma, unha soa norma que conteña todas as situacións nas que podemos empregar a nosa lingua. Os nosos dereitos están espallados por diversas normas que a continuación citarei. Algúnas normas son ditadas despois da Constitución de 1978 máis outras foron moi anteriores, de aí que sexa necesaria unha interpretación no seu sentido máis amplo, adaptándoa á realidade plurilingüística que veu a recoñecer a Constitución. En primeiro lugar, cabe salientar que sorprende o escaso desenvolvemento legislativo en Galiza das normas de primeira xeración. Chamamos primeira xeración as normas como o Estatuto de Autonomía e como a Lei de Normalización Lingüística do 83 e que recollen uns mandatos que deberon de ser despregados, deberon de ser desenvoltos na súa integridade para dar lugar a unha verdadeira normalización lingüística en todos os ámbitos. Isto non sucedeu así e é por iso que falamos dun ordenamento xurídico lingüístico galego moi escuálido, moi cativo e, polo tanto, incompleto. En calquera caso, todas e todos, ou case todas e todos, podemos saber que temos o dereito a usar a nosa lingua ante os poderes públicos, pero moitas veces descoñecemos como defendelos ou como facelos valer ante un eventual incumprimento. Pois ben, o dereito lingüístico é un dereito fundamental recoñecido pola Declaración Universal de Dereitos Humanos, aprobada en 1948, e así dinos que toda persoa ten os dereitos e liberdades proclamados nesta declaración sen distinción ninguna de raza, cor, sexo, idioma, religión, opinión política ou calquera outra índole. A Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, ratificada polo Estado español no 2000, nos niveis de compromiso de aplicación máis elevados, había 3 niveis, o Estado español ratifica, penso que moitas veces, non sei se de forma ignorando o que isto supuña, pero desde logo que moitas veces queda en papel mollado. Ben, pois o Estado español ratificou no nivel máis elevado, pois ben, no preámbulo, a Carta Europea define o dereito lingüístico como imprescriptível, é dicir, é imprescriptível practicar a lingua regional ou minorizada na vida privada e pública. Esta norma, a que xa se referiu antes Marcos, recolle unha interesantísima relación de dereitos a que falei despois alusión. Vou a ir dende o máis xenérico ao máis concreto, despois imos debullar cada un dos dereitos que nos asisten como galegofalantes. En primeiro lugar, vou referirme á Constitución, porque a Constitución é o pear fundamental do que parte o ordenamento xurídico español e está presidido polo principio constitucional de igualdade e no seu artigo 14 establece que os españois son iguais ante a lei sen que poida prevalecer discriminación ningunha por razón de nacemento, raza, sexo, religión, opinión ou calquera outra condición ou circunstancia persoal ou social.
chama a atención que se omite unha referencia expresa á lingua que, porén, si conteñen outros textos. O artigo 3 da Constitución establece que o castellano é a lingua española oficial do Estado. Todos os españois teñen o deber de coñecela e o dereito a usala. E, ademais, o apartado 2 di que as outras linguas españolas serán tamén oficiais nas respectivas comunidades autónomas de acordo cos seus estatutos. Nótese que a Constitución non define cales son as linguas oficiais, senón que será a comunidade autónoma quen defina cal é a súa lingua oficial e, ademais, cal será o grao de exixencia do seu coñecemento. Chegado a este punto, pois é necesario explicar que significa oficial, que alcance supón a oficialidade. Pois ben, a lingua que sexa oficial, que unha lingua sexa oficial significa que se recoñece como válida para as relacións tanto co poder público como nas relacións xurídico-privadas. Agora ben, a condición de oficialidade non garante por si soa a pervivencia dunha lingua, evidentemente, aínda que si ten efectos inmediatos para os poderes públicos, porque supón que teña plenitude, recoñecer a plenitude dos seus efectos. Hai que indicar que a oficialidade tampouco depende do número de falantes. E que significa lingua propia? Porque o Estatuto de Autonomía establece o galego como lingua propia. Dinos no artigo 5.1 que a lingua propia de Galiza é o galego. Os idiomas galego e castelán son oficiais en Galiza e todos teñen o dereito de os usar, de os coñecer e de os usar. Os poderes públicos de Galiza garantirán o uso normal e oficial dos dous idiomas e potenciarán o emprego do galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa e disporán os medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. Ninguén poderá ser discriminado por causa da lingua. Ben, a categorización de propia dunha lingua singulariza unha sociedade como pobo e identifica fronte a outros, e converte esa lingua en merecedora dunha especial protección e promoción fronte ás outras linguas. Engade, polo tanto, un valor de preferencia ou prevalencia e obriga a administración a optar por ela de forma principal. Temos, pois, que o galego, xunto co castellano, é oficial en Galiza, se ben recoñece o galego como lingua propia, fronte ao castelán, que non o é. Esta caracterización ten efectos inmediatos para os poderes públicos e outorga dereitos aos cidadáns porque transforma o contexto lingüístico e maniféstase na vertente persoal, na liberdade de expresión que posibilita ao individuo a empregar calquera lingua oficial nas súas relacións privadas. Isto é, o cidadán ten, por tanto, un dereito público subxectivo ao seu uso, obrigando aos poderes públicos, a súa vez, a recoñecer e respeitar ese dereito de uso. A oficialidade da lingua concrétase, polo tanto, no dereito a empregarmos a lingua con efectos xurídicos, con plenos efectos xurídicos, o que chamamos a eficacia xurídica, ten dereito a que non se lle rexeiten as comunicacións orais escritas dirixidas aos poderes públicos, o dereito a escoller entre as linguas oficiais como vehículo de comunicación nas relacións privadas e tamén nas públicas e, o máis importante, é que se proscribe a discriminación por motivos lingüísticos. Estas accións que, en principio, poden verse nada máis que teñen unha dimensión formal ou pasiva, de tolerar, de permitir, de consentir, de permitir que nos acheguemos a unha xanela da administración e falemos. Ora ben, a oficialidade tamén debe ir máis alá, debe recoñecer, debe obrigar aos poderes públicos a adoptar unhas medidas e unha actitude activa para que ese dereito de escolla lingüística, sexa efectiva, se poida materializar, porque senón chegaremos a unha xanela de administración, teremos o dereito de falar galego, pero non teremos o dereito de recibir a contestación ben escrita, ben oral, en galego. Por lo tanto, os poderes públicos van ter que concretar as actuacións nas que se deben producir eses dereitos dos cidadáns, implicando deberes por parte dos poderes públicos para garantir ese dereito
recoñecido inicialmente dende o punto de vista formal ou pasivo. Isto tradúcese no dereito do cidadán a ser atendido na lingua da súa escolla, por suposto, e isto é un obstáculo que moitas veces nos poñen de manifesto na liña do galego. É unha queixa constante a de un administrado, un cidadán que acude á administración e non recibe a atención en galego. Por lo tanto, entendemos que esa é o primeiro atranco que a administración ha de remover. E ha de remover porque lle obriga, ademais, a Constitución española. Hai un recoñecemento material que implica garantir a liberdade de escolla e remover os obstáculos que atrancan a súa plenitude e efectividade. E aquí fago alusión ao artigo 9.2 da Constitución española, un artigo sumamente interesante porque nos remite a un mandato que é o de facer efectivos os principios de liberdade e de igualdade dos individuos, pero tamén dos grupos. Isto vai a ser algo moi interesante no que a nós nos importa na defensa da lingua galega como colectivo, como grupo, como colectivo con identidade. A proclamación do Estado Social, como dicía, remite a un mandato, o de facer efectivos os principios de liberdade e de igualdade dos individuos e dos grupos, o que exixe no tocante ás linguas unha intervención activa e positiva por parte dos poderes públicos cara á protección das linguas e garantista dos dereitos dos seus falantes. Limitarse simplemente enunciar a diversidade lingüística como fai o artigo 3.3 da Constitución, de que, sí, a liberdade lingüística é un patrimonio cultural, ficaría en papel mollado se a continuación non se poñen os medios para dignificar o uso da lingua e garantir a supervivencia. Un medio eficaz para incidir na realidade sociolingüística é propiamente o ordenamento xurídico, a través do que poden servirse ou do que deben servirse os poderes públicos, como dispón o citado artigo 9.2 da Constitución española, removendo os obstáculos que impiden ou dificulten a plenitude dos principios de liberdade e igualdade do individuo e dos grupos, así como para facilitar a participación dos cidadáns na vida política, económica e cultural e social. Por lo tanto, este artigo obriga a remover os obstáculos, obriga aos poderes públicos a garantir materialmente a liberdade e igualdade e non ficar nunha simple enunciación de dereitos. E obrigaríaos incluso ata o punto de facultalos a adoptar medidas de trato máis favoráveis. Isto é, as medidas que coñecemos como de discriminación positiva, porque non son máis que a aplicación dun trato desigual a quen é desigual. O que non significa en absoluto que se incorra en discriminación, ollo, isto é moi importante recalcalo, porque xa de vello así se ten pronunciado o Tribunal Constitucional, recoñecendo a súa vez xurisprudencia do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, facéndose eco desta xurisprudencia que cito literalmente porque me parece moi clarificador. O Tribunal Europeo de Dereitos Humanos ten manifestado que o artigo 14 do Convenio para a protección de dereitos humanos e liberdades fundamentais non proíbe toda diferenza de trato no exercicio de dereitos e liberdades. A igualdade só é violada se a desigualdade está desprovista dunha xustificación obxectiva e razoável. E a existencia de dita xustificación debe aprezarse en relación coa finalidade e efectos da medida considerada, debendo darse unha relación razonável de proporcionalidade entre os medios empregados e a finalidade perseguida. Isto conduce sen ningún tipo de ambigüidades que sería constitucional adoptar medidas de discriminación positiva en favor da lingua galega porque se atopa nunha situación de inferioridade. Do artigo 9.2 da Constitución despréndense, polo tanto, dúas dimensións. Por unha parte, a individual, co recoñecemento dos dereitos que asisten ao cidadán, pero tamén, como dicía antes, unha vertente que pode afectar a unha colectividade ou un grupo e que pode precisamente estar definido pola súa pertenza, pola súa estar identificado en función precisamente da lingua.
o que sería determinante da súa identidade. Consecuentemente, a asunción da dimensión colectiva dos dereitos obrigaría aos poderes públicos a implantar políticas dirixidas á capacitación e normalización da lingua con actuacións que incluso poden limitar proporcionada e razonadamente os dereitos individuais sen incorrer por isto nin en discriminacións nin en situacións de imposición porque merecen a maior protección outros bens xurídicos ou outros valores que se consideran superiores a protexer. Gustaríame agora explicar que non existe propiamente o dereito absoluto de coñecer o castellano e confrontalo ao deber de coñecer o dereito de coñecer tanto o galego como o castellano. Pártese do principio de territorialidade incompleto para a oficialidade das linguas distintas do español, do castellano, dado que se limitan os seus efectos ao territorio autonómico e non son inherentes ás persoas cando estas abandonan ese territorio. A oficialidade, polo tanto, só xera deberes xurídicos públicos, pero non deberes privados para os cidadáns. E así que ninguén estaría obrigado a coñecer unha lingua, senón que se lle presupón o seu coñecemento. Porén, o seu descoñecemento nunca podería ser alegado válidamente no ámbito xurídico público, na relación cos dereitos públicos, aínda que cabe a excepción para aqueles casos, como veremos despois, cando se invoque a indefensión. De invocarse a indefensión, activaríanse mecanismos para suplir, de invocarse o seu descoñecemento para evitar a indefensión, activaríanse mecanismos para suplir este descoñecemento. De aí que, polo tanto, cabe afirmar que non existe un deber absoluto de coñecer o castellano. A Constitución española, ademais, non proíbe expresamente que haxa un deber de coñecer outras linguas oficiais en paralelo ao deber de coñecer o castellano. E, polo tanto, esa omisión nunca pode interpretarse como que non poida establecerse o devandito deber de coñecer outras linguas, ni sequera determina a Constitución cales serán as linguas oficiais, como xa dixen antes, pois existe unha remisión aos estatutos de autonomía e, polo tanto, é unha competencia única e exclusivamente autonómica, tanto o de fixar a oficialidade da súa lingua como o grao de coñecemento que dela se deba exixir. Xa entrando no ordenamento xurídico galego, a Lei de Normalización Lingüística é froito dun contexto histórico-político que se prolonga até hoxe, ata os nosos días, e que impediu, por unha parte, que se concretasen os compromisos, como dicía antes, e unha norma de primeira xeración que non foi desplegada con posterioridade e, polo tanto, moitas veces acudimos a ela para invocar dereitos xenéricos enunciados, pero que non foron desenvoltos en regulamentos posteriores, en leis posteriores. E, polo tanto, iso tamén impediu que se enunciasen os deberes correlativos aos dereitos que si constan, nin tampouco se definiron medidas en caso de incumprimento dos dereitos que recolle. Isto comparado con situacións como as de Euskadi e Cataluña, que si desenvolveron e fixeron evolucionar o seu ordenamento xurídico no relativo á lingua, fai que Galiza ficase estancada ao non existiren normas de segunda xeración que ampliasen incluso os dereitos, os suxeitos obrigados a garantir os dereitos lingüísticos, máis alá do xa recoñecido no dereito público. En todo caso, é responsabilidade dos poderes públicos a adopción de medidas para garantir os dereitos lingüísticos dos cidadáns e, concretamente, o dereito ao uso da lingua, a garantía de non discriminación, promoción e protección da lingua a través da implantación de políticas lingüísticas activas, a fiscalización do efectivo cumprimento das normas, a aprobación de regulamentos que desenvolvan as leis e a capacitación do funcionariado ao servizo da administración. Por lo tanto, chega ao punto de que nos preguntemos como administrados, como cidadáns, que dereitos temos, que dereitos nos asisten. Falaba antes da administración, pois ben, a administración, no que atinxe a administración estatal,
está vixente nestes momentos o Estatuto Básico do Empregado Público, cuxo artigo 54, no seu apartado 11, di que os empregados públicos deben garantir a atención ao cidadán na lingua que o solicite sempre que sexa oficial no territorio. E, ademais, o artigo 56, dentro dos requisitos xerais para o acceso á función pública e adquisición da relación do servizo, dinos que as administracións públicas no ámbito das súas competencias deberán establecer a selección de empregados públicos debidamente capacitados para cubrir os postos de traballo nas comunidades autónomas que gocen de dúas linguas oficiais. No mesmo sentido, foi aprobado en Galiza a Lei 2015 do emprego público que recolle exactamente o mesmo mandato, o compromiso de garantir a atención na lingua oficial que o cidadán escolla. Isto significa que temos como cidadáns un dereito de escolla lingüística. Somos nós os que podemos definir en que lingua nos vamos a dirixir ao funcionario e en que lingua queremos que se tramite o procedemento. Na Administración Autonómica de Galiza, dinos o artigo 4 da Lei de Normalización Lingüística que o galego, como lingua propia de Galiza, é a lingua oficial das institucións da comunidade autónoma, da súa administración, da administración local e das entidades públicas dependentes da comunidade autónoma. E o artigo 6.3 da Lei de Normalización Lingüística recolle a obriga dos poderes públicos de promover o uso normal da lingua galega e o apartado 4 compele, obriga a Xunta a normalización progresiva do uso do galego. O artigo 6.2 mantén que as actuacións administrativas en Galiza serán válidas e producirán os seus efectos calquera que sexa a lingua oficial empregada. E relacionado con isto, o artigo 11 dispón que, coa fin de facer efectivos os dereitos recoñecidos anteriormente, os poderes autonómicos deberán promover a progresiva capacitación do uso do galego do persoal afecto á administración pública e as empresas de carácter público. Agora ben, insisto en que estes mandatos legais deberon concretarse e desenvolverse posteriormente en regulamentos. De aí que sexa prácticamente moi escasa a remisión que poidamos facer á normativa posterior a leis de primeira xeración, a normativa de primeira xeración. No que atinxe a administración estatal, en Galiza, temos que diferenciar entre órganos centrais, o goberno, os ministerios, as secretarías de Estado, etc., ante as cales non hai máis lingua con plenos efectos que o castellano. Porén, os órganos periféricos ou territoriais, como as delegacións ou as delegacións do goberno, si recoñecen a lingua galega como válida. Ante a Administración Central con delegacións ou sede en Galiza é plenamente válida a lingua galega, podendo o interesado escoller a lingua na que se tramitará o procedemento. En canto á documentación impresa, prevese que debe estar a disposición dos cidadáns nas dependencias situadas no ámbito territorial dunha comunidade autónoma con lingua cooficial. Dinos que os formularios deberán estar a disposición en contido bilingüe, así como a sinaléctica e os cartaces de contido máis relevante. En canto á administración local, a Lei de Administración Local de Galiza recoñece o dereito dos cidadáns a empregaren o idioma galego nas súas relacións coas corporacións locais da comunidade autónoma. E, ademais, de salientar que nestes momentos están as entidades locais a aprobar ordenanzas que regulan o uso do galego. Son as ordenanzas de normalización lingüística, que aí prevén xa máis polo miúdo cales son os dereitos que asisten aos administrados e cales son as situacións nas que necesariamente deben darse en galego. Vou pasar moi por riba dun aspecto que é a capacitación, a exixencia de coñecer o galego nas probas de selección para o acceso á función pública. Bueno, saberedes que neses momentos o acceso o galego nada máis que se conta como
un simple mérito, deixando de ser requisito para o acceso. Nos criticamos a carencia de perfil lingüístico dos postos de traballo da Administración Autonómica, así como os poderes públicos que se evaden do control sobre a formación lingüística que cada posto exixe. Ademais, a Administración Estatal nada máis que exixe o coñecemento do galego como mérito específico e singularizado só nos postos de traballo de atención ao público. E, polo tanto, podemos concluir que nos atopamos a miúdo con un funcionariado que non emprega o galego na súa actividade de atención ao público, ben porque non sabe, porque non está capacitado, ben porque, bueno, ignora de forma laxa os dereitos do público ao que serve. Na extensión non é máis que unha demostración da secundarización e irrelevancia que os poderes públicos lle conceden en realidade ao dereito do administrado á escolla lingüística. E chegamos xa á Administración de Xustiza. A que dereitos nos asisten, que dereitos temos? Ben, o artigo 231 da Lei Orgánica do Poder Xudicial define que na Administración de Xustiza, os axentes da Administración de Xustiza, e refírome con axentes aos xuíces, a magistrados, a fiscais, a secretarios e demais funcionariado dos xulgados e dos tribunais que teñen a liberdade para empregar o galego. Isto é, teñen a potestade, poden escoller a lingua, condicionada nada máis que porque algunha das partes se opoña. Isto ven a colisionar co que dispón a Carta Europea, posto que no artigo 9 da Carta Europea nos di, tanto no que atinxe ao proceso penal como ao proceso civil, despois entrarei máis polo miúdo, pois ben, a Carta Europea, porén, dinos que serán as partes as que poidan escoller, as que poidan definir a lingua na que se tramitará o procedemento. O do artigo 231, no apartado terceiro, di que as partes e os representantes, os abogados, as testemunhas e os peritos dispoñen de liberdade para optar por unha lingua oficial nesa comunidade autónoma. Aquí sí hai unha absoluta liberdade por parte das partes, das testemunhas, tamén dos letrados, a escolla da lingua con independencia do procedemento, da lingua na que está a desenvolverse o procedemento. Desalegar descoñecemento do galego, cabe a tradución, en principio, do galego ao castelán, pero tamén a inversa ao amparo dunha mellor comprensión e a fin de evitar a indefensión. Recoñécese plena validez e eficacia dos documentos presentados en galego sen necesidade de traducir ao español e o apartado 5º do artigo 231 fálanos da habilitación de intérprete para actuacións orais. Quero chamar a atención sobre a importancia do artigo 7.2 da Lei de Normalización Lingüística porque nos fai alusión ao dereito que temos para sermos notificados na lingua oficial que escollamos. Este artigo di: as actuacións judiciais en Galiza serán válidas e producirán os seus efectos calquera que sexa a lingua oficial empregada. En todo caso, a parte ou interesado terá dereito a que se lle entere ou notifique na lingua oficial que elixa. Ollo aquí porque en caso de sermos interesados nun procedemento, deberemos comunicarlo previamente ao xulgado para que nos notifiquen, que se queremos ser notificados en galego, tenemos que notificarlo xa ao inicio en canto poidamos intervir, porque, porén, de térnolo xa notificado de forma previa en castellano, a traducción non será motivo para impedir a validez desta notificación, é dicir, a solicitude dunha traducción non vai a interrompir o transcurso do prazo en caso de ser necesaria unha traducción, un recurso, perdón.
Dicía antes, facía alusión á Carta Europea das Linguas Regionais ou Minorizadas. O apartado 9.1 fai alusión ao proceso penal. Dinos que nos procedementos penais se asegurará que os órganos jurisdiccionais ante a solicitude dunha das partes leven o procedemento en galego e mesmo se redacte previa solicitude os documentos atinentes ao procedemento xudicial recorrendo, se fose necesario, a intérpretes e a traducións sen gastos adicionais para os interesados. O artigo 520 da Lei de Axuizamento Criminal dinos que toda persoa detida ou presa será informada de xeito que se lle sexa comprensível de forma inmediata dos feitos que se lle imputan e as razóns motivadoras da súa privación de liberdade. Isto é así ata o punto de que o Tribunal Constitucional teñe recoñecido o dereito a un cidadán do Estado español a acollerse ao dereito a ser asistido por un intérprete cando descoñeza o castellano. É esta unha das excepcións ás que aludía antes, pois prevalece o dereito fundamental á defensa. En caso de que se alegue indefensión, un tribunal nunca permitirá que, por descoñecemento do castellano dun cidadán do Estado español, no expresado descoñecemento do castellano, non sempre permitirá acceder, poderáselle ser asistido por un intérprete. No proceso civil temos o apartado B, que nos asegurará que nos procedimentos civis nos permite que os órganos jurisdiccionais ante unha solicitude dunha das partes leven o procedemento en galego. Isto, como dicía antes, colisiona coa legislación actual do artigo en vigor, concretamente, tanto do 231 da Lei Orgánica do Poder Xudicial como do 142 da Lei de Axuizamento Civil, que outorga potestade aos órganos jurisdiccionais para optar entre as linguas. É dicir, o dereito á escolla, dereito como parte, a escolla da lingua no procedemento fica entón desvirtuado. Non se armonizou a legislación española introducindo a obriga que recolle a Carta Europea de tramitar o procedemento en galego, a instancia dunha das partes, ou polo menos que se traduza o documento que se lle queira notificar, o que supón, polo tanto, unha merma dos dereitos lingüísticos do cidadán. E que sucede no ámbito penitenciario? Ben, pois na administración penitenciaria con teña sede en Galiza, o galego é lingua oficial e produce, polo tanto, efectos plenos nas relacións. Pero fora de Galiza este dereito desaparece cando se trata de penitenciarías situadas fora de Galiza. Ao preso ou ao detido tan só se lle recoñecerá o dereito a desenvolverse na súa lingua cos familiares e amigos, cos representantes de organismos, pero non así coa administración penitenciaria. E a que nos conduce a contradictoria legislación? Como nos afecta ás operadoras xurídicas? Ben, pois isto conduce a un impedimento legal, de exercitarmos o dereito a un proceso en galego, ao incumprimento, polo tanto, dos apartados da letra I do artigo 9º da Carta Europea. E, como consecuencia, a posibilidade de que se dite unha dilixencia de ordenación no xulgado no ano 2017, forzado por min, resolvendo a miña solicitude reiterada de que un procedemento se tramitase en galego. E é realmente reveladora do que está a suceder nos xulgados, porque por unha parte recoñece que o programa Minerva non está habilitado para poder traballar en galego e ao mesmo tempo recoñece a contradición na legislación e, en definitiva, denega o dereito ás partes a escoller a lingua do procedemento. A min, en 2017, mediante unha dilixencia de ordenación, unha secretaria xudicial contestoume, en lo referente a la petición de que las presentes actuaciones se desarrollen por completo en lengua gallega, poner en conocimiento de la parte demandante
que, debido a que el programa de tramitación tan solo se encuentra en lengua castellana, o programa Minerva, como digo, a aplicación que se emprega nos xulgados, e sigue a dilixencia, e que el artículo 142 de la Ley de Enjuiciamiento Civil determina que el uso de la lengua oficial de la comunidad autónoma es potestativa para los jueces, magistrados, letrados de la Administración de Justicia y demás funcionarios de los juzgados y tribunales, continuará el procedimiento tramitándose en lengua castellana, sin perjuicio de que la parte pueda presentar sus escritos en la lengua que estime oportuna. Por suposto, faltaría máis, que ainda por riba condicionaran o noso dereito a nos expresar ou a remitir documentación en galego. Esta é a realidade que vivimos no día a día nos xulgados. E até o punto da situacións estrambóticas que nun xulgado pode continuar un procedimento en castellano e casualmente pois que o xuíz teña ben ditar auto ou sentenza que poña fin ao procedimento en galego. Ou ben pode darse o caso de tramitarse todo o procedimento en galego e o xuíz porén dar unha resolución en castellano. Pode darse o caso de que no estrado falemos unha e outra lingua sen que haxa tampouco unha harmonización. Pois como digo, en definitiva, esta se ha de negar ás partes o dereito á escolla lingüística. Que sucede no dereito privado? Que sucede nos rexistros? E vou entrar no que se refire aos rexistros públicos, tanto o civil da propiedade como o rexistro mercantil. Pois nos rexistros públicos o galego ten eficacia plena a toda a súa documentación e para fora de Galiza debe presentarse traducción. Para fora non precisa traducción cando o encargado do rexistro lle conste o contido. En breve entrará en vigor algo que me parece salientável e é o artigo 37 da Lei 20/2011 que permitirá aos cidadáns que insten a inscripción dun feito ou acto poderase solicitar que sexa asentado, que sexa practicado no rexistro civil en galego. Até o momento non é posível. Como sabedes, existen procedimentos tamén de galeguización do nome. Abondaría cunha simple declaración de vontade para que se proceda a galeguizar o nome nun rexistro civil. Existe tamén o procedimento de restitución dos apelidos e vou simplificalo, é certo que hai 3 procedimentos previstos, pero o máis sinxelo, o máis simple é aquel que permite a restitución do apelido coa simple declaración de vontade do interesado, cando se trate da regularización ortográfica dos apelidos, coñecido tamén como a galeguización, porque coñecido como galeguización, en que eu, como digo, prefiro denominar a recuperación da forma galega, posto que, no máis probável dos casos, sexa unha deturpación acontecida hai 1 ou 2 séculos coa imposición do castellano. Salientar tamén que tras a modificación do nome ou do apelido contémplase a exención da taxa de nova expedición do carné de identidade, algo interesante, dado que isto fai que sexa gratuita a expedición dun novo documento tras a galeguización do nome ou ben a restitución do apelido. Aprobáronse modelos bilingües para a emisión de certos documentos como fe de vida e estado, certificación en extracto da acta de nacemento, de defunción, de matrimonio. E temos tamén no rexistro civil están a expedirse nestes momentos os libros de familia en bilingüe. En canto aos modelos que deben estar a disposición dos interesados nos rexistros civís, pois ben, os rexistros civís nestes momentos non están a garantir o dereito a usar a lingua galega. A miúdo non se atopa nos rexistros civís o formulario, por exemplo, para contraer matrimonio en galego. Tense dado casos nos que nos chegan a liña do galego pois a queixas ao respecto.
e chegamos a cerimonia civil, ao momento de contraer matrimonio. Podemos contraer matrimonio en galego? Podemos. E de feito, o regulamento do Rexistro Civil contempla nada máis que unha disposición a respecto de lingua e matrimonio. E é que para evitar o vicio na prestación do consentimento faculta a casar a través de intérprete. É farragoso, sí. Tense dado o caso? Podevos asegurar de que sí. Teñen casado, teñen contraído matrimonio persoas a través de intérprete cando o encargado do Rexistro Civil se nega a oficiar en galego. O rexistro da propiedade. Pois por interpretación da norma enténdese que teñen plena validez os documentos redactados en galego, sen necesidade de traducilos para o caso de rexistros radicados en Galiza. Nada impide ao rexistrador empregar o galego na súa actividade de asentar a inscrición ou mesmo cabe a solicitude por parte do interesado fronte ao encargado para que se practique a inscrición dun asento na nosa lingua. Que sucede nas notarías? Que sucede coas escrituras públicas? Ben, o artigo 25 da Lei do Notariado faculta a redactar en galego calquera instrumento público. E para o acto personalísimo de outorgar testamento, o artigo 684 do Código Civil non require intérprete se o notario entende o testador. Tamén é importante dicir que no caso de que acudamos á notaría varias persoas e non nos poñamos de acordo en que lingua se debe de outorgar un documento, a escritura pública, pois ben, en caso de discrepancia a respecto da utilización dunha lingua oficial, óptase pola salomónica solución de que o instrumento público deba redactarse nas linguas oficiais existentes. E así, todo o mundo contento. As copias expediránse no idioma oficial do lugar pedido polo solicitante. É dicir, imos a unha adxudicación dunha herdanza. Somos varios os outorgantes, somos varios os herdeiros. Que sucede? Non nos poñemos de acordo coa lingua na que queremos que sexa outorgada. Pois, como digo, óptase por unha salomónica solución de que se poderá empregar, se poderá outorgar en todas as linguas oficiais para que todo o mundo o poida ter a disposición na lingua que desexe. E en canto á lingua nos documentos privados, pois estamos no mesmo caso que rexa o principio de libre autonomía das partes e, polo tanto, poderá empregarse a lingua que se desexe. E rematarei falando do contrato de seguro, do artigo 8º do contrato de seguro, porque é unha consulta que nos chega de forma reiterada á liña do galego. Podo conseguir a póliza dos meus seguro en galego? Podes. Di a lei, a póliza do contrato deberá redactarse a elección do tomador de seguro en calquera das linguas españolas oficiais no lugar onde esta se formalice. É dicir, ten o dereito o tomador do seguro, nós que vimos contratar coa compañía de seguros temos o dereito a escoller a lingua do noso seguro. Tan só rematar dicindo... Quedan 5 minutos. Quero rematar facendo un chamamento á defensa dos nosos dereitos, que, como vedes, son amplos, pero aínda queda moito por avanzar na normalización lingüística en todos os sectores. Ora ben, os dereitos están para ser exercidos. E nós, dende a mesa, requirimos que a normativa vixente non só se cumpra, sino que tamén se agrande, se ensanche, que se desenvolva a legislación de primeira xeración que non chegou a despregarse, que fai que o ordenamento xurídico lingüístico galego sexa, hoxendía, así é todo moi cativo.
temos, ademais, que facer entender que a pluralidade lingüística do Estado español é unha realidade social e que os falantes de todas as linguas oficiais merecemos o mesmo respeito en pé de igualdade que os que falan español. Porque garantir o dereito a falarmos en galego é competencia das autoridades públicas en base aos principios de igualdade, de liberdade e de democracia. Fagámonos entón respeitar e exerzamos os nosos dereitos que nos asisten como galegofalantes, porque sempre existe un risco de perda dos dereitos que non son exercidos. E con isto, pois, nada máis, podemos entón abrir unha quenda, penso que moi breve de debate, se tedes algunha pregunta. Si, se alguén quer comentar algo, ten que facelo, bueno, polo chat, xa sabedes. Agora mesmo non vexo ningunha cuestión. Agora mesmo hai aquí varias. Un segundo. Bueno, Xosé Manuel Latáns pregunta, bueno, fala da disposición adicional 38ª da LONLOE, que pon textualmente no punto 3 que as administracións impulsarán a adopción por parte dos centros as medidas necesarias para compensar as carencias que puderan existir en calquera das linguas. Pregunta se poden os centros saltar o decreto de plurilingüismo de Feixóo e ofertar máis materias en galego. Como segunda cuestión, pregunta, di que sempre hai pegas cando solicitas escritos ou atención en galego, e se non debería ser ao revés, que, xa dicir, que tanta documentación como atención sexa en galego e que fose en castellano a petición de parte. Perdón, a segunda parte non entendín ben. Di que sempre hai pegas cando solicitas escritos ou atención en galego e se non debería ser ao revés, que tanto documentación como atención sexa en galego e que fose en castellano a petición de parte, non? Que estea por defecto en galego e que só sexa en castellano cando se solicite expresamente. A ver, eu fago unha interpretación extensiva do que gozamos nestes momentos, que é que temos unha lingua propia. Polo tanto, como falaba ao principio, ten que dárselle preferencia e prevalencia á lingua galega e, polo tanto, comparto que sexan outros os que soliciten a traducción que parta a documentación en galego e que sexa traducida ao castellano para aquel que o requira. E en canto á primeira parte, sí, eu tamén entendo que a interpretación LOMLOE decreto do plurilingüismo debemos facer unha interpretación conforme a lingua galega, na defensa da lingua galega. Polo tanto, que se impartan máis materias en lingua galega. Hai unha cuestión máis. Elsa, había un vídeo que creo que querías por que ti, bueno, os problemas técnicos que temos, non sei se queres que se poña aí na organización teñen. Dispoñen. Se podemos velo, entón, sería ótimo. Sería ótimo. Pues, se cadra para pechar. Ahora pregunta Manuel García Turnes se pode obrigar a un seguro que escriba A Coruña e non La Coruña. E se pode exixir a Policía Nacional que non se traduzan as túas palabras nunha denuncia. Ambas contestacións son sí. É dicir, a forma de como podemos obrigar a parte a forma do topónimo, nada máis que válido propio en virtude do artigo 10 a forma galega e polo tanto non cabe máis que acatar a norma. Perdón, a outra era se a policía, se pode exigir a Policía Nacional que non traduzan as túas palabras nunha denuncia. Nunha denuncia, sí. Fundamental tamén a literalidade das palabras dunha persoa nunha denuncia nunca debe ser deturpada ou traducida. Polo tanto, si cabe o dereito a manter as manifestacións literais na lingua na que foron expresadas. E máis, ten dereito a que a denuncia sexa en lingua galega. Ben,
non hai agora mesmo ninguna cuestión. Bueno, xa para ir acabando, en todo caso, só lembrar que tamén despois haberá unha presentación do que é a liña do galego e das diferentes formas que temos tamén para queixarnos de cuestións como estas, tanto o seguro como cuestións que estaba comentando Elsa, non? De como tramitamos e como tentamos facer seguimento e que as queixas teñan utilidade, que servan para modificar a situación a través do servizo a liña do galego. En todo caso, penso que non temos tempo para máis nada, así que agradecer a Elsa Quintas a súa participación hoxe aquí, nada, despedirnos de todos e todas vos. Bueno, como sabedes, continuamos agora. Bueno, iso, máis nada, non sei se Elsa quere dicir algo para despedirse. Nada máis preguntar, entón é posible a emisión do vídeo? Sí, supoño que sí. Sí, poñémoslo agora. Ben. Vale. Grazas. O dereito dos povos e das persoas a empregaren a súa lingua é un dereito humano. As linguas son mostra de diversidade. Non hai linguas superiores a outras. O Estado español é un Estado plurilingüe. O 45% da poboación vive en territorios con lingua propia diferente ao castelán. Mais a desigualdade destas linguas fronte ao castelán é manifesta. O coñecemento da lingua propia de cada comunidade non é requisito para acceder á administración pública, á administración de xustiza, aos corpos de seguridade. Reivindicamos a capacitación do funcionariado, o uso das linguas propias nas páxinas oficiais do Estado e o seu recoñecemento a nivel internacional. Tamén se debe por fin a imposición legal do castelán nas normativas de ámbito económico, na etiquetaxe de produtos, a hora de pagar impostos, multas, taxas. O Estado español debe cumprir os acordos internacionais que ratificou e as recomendacións do Consello de Europa. É o momento no que todos os partidos se deben pronunciar para acabar coa discriminación lingüística vixente. O Goberno debe estender a todas as linguas do Estado dereitos e deberes dos que até agora só se beneficiou o castelán. Por todo isto, a Mesa pola Normalización Lingüística, xunto con outras entidades sociais do Estado, recolle estas reivindicacións no manifesto Pluralidade Lingüística, Liberdade, Igualdade, Democracia, no que xurdiu unha proposición non de lei que se debaterá no Congreso dos Deputados. Garantamos unha sociedade xusta, realmente plural e democrática. Ben, pois iso, moitas grazas por asistir e moitas grazas a Elsa tamén polo seu tempo.